Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Encontros na terceira desfasaxe. É o mellor chaio do mundo, si, ó. Poderei contribuir ao descubrimento de outras fronteiras e de material espacial que controla o cosmos enteiro. Baixa a cabeza das galaxias, que és auxiliar de conserxe do planetario da cidade. Tampouco é que sexas Albert Einstein, vale? El nunca limpou váteres. Stevie, nunca te preguntaches que haberá alén da mesa do almorzo? Mi madriña querida, que grises son esas nubes. Vai caer unha boa. Mais alá das nubes, Stevie, nunca te preguntaches se haberá aí fora vida intelixente que non teña unha base cereal? Onde non hai vida intelixente é no teu cerebro. A verdade está aí fora. Sei como demostralo. Vou montar un observatorio particular na nosa terraza. De boa gana che axudaba, pero no mundo hai dúas clases de pans. Os que pasman con preguntas trascendentes e os que só repiten trapalladas. Non oín ben, repite. Trapalladas. O que me faltaba? Unha tormenta de meteoritos. Ai, non son meteoritos. Ei, Stevie, és ti? Stevie, non ten graza ningunha. No! Por favor, levádeo todo. Aínda que non hai moito que levar. Vale, seguide mirando para iso e non para min mentres marcho. A ver, que pasou agora? Acordaste do que che dixen? Agarda un intre, xa me acordo. Bla, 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 bla. Stevie, comiches má bolsa de fareliños. Bla, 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 bla. Non, non é iso. Comiches mos fareliños. Céntrate, por favor, céntrate. Contame xa o que che pasou. Que acabo de facer sen axuda ningunha o maior descubrimento científico da historia. Osmar, descubriches a receita para facer xeado de centeo resistente á calor. Sei que estás xurdo. Non me digas que inventache o bolígrafo bicolor. Xa existen bolígrafos de dúas cores. Daquela estamos no futuro. Stevie, descubrín que hai vida intelixente que non é de orixe cereal. Xa, claro, eu son Bon Cruz. Ei, cadrado feo, esqueciches isto. Grazas, en serio, Stevie, non ves... Meu panadeiro bendito! Stevie, cuidado! A couga, farelo, aprendín moito vendo a película Encontros na terceira desfasaxe. Bom, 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 bom. Vaya, é a canción máis fea que se oíu no universo inteiro e máis alá. Oístes, vos veredes unhas cousas moi chusquiñas, pero eu son o anfitrión. Somos ovnis. Claro, uvas voadoras non identificadas. Da constelación Frutas e Verduras Omega. Onde estamos? Estades nun lugar fermoso, Vila Almorzo. A nosa nave escacharrouse aquí. E perdemos o contacto cos outros ovnis. Coa nave subministradora, xa sabes, con mamá. Así que roubastes unha nave que chocou e como sodes cativos non tedes carne de conducir. Stevie, non lles fagas burla. El ten razón, somos uns nenos. Non, ninguén sabe que colleste la nave. Sabía eu, en todos os planetas do universo hai galopíns. Poñades así tranquilos. O único que queremos é marchar daqui. Oh, vaya, que nave espacial tan chula. Estas son as coordenadas exactas do lugar secreto no que estará a nave suministradora dentro de 2 horas, por se nos perdemos. Pero perdémonos e non atopamos o camiño. O sitio faiseme coñecido. Non vos podemos axudar, nenos. Eu vou xogar a Angry Broas e Osmar ten que traballar no planetario. Iso é, Stevie. O que? Valos invitar a xogar comigo a Angry Broas? Non, vou buscar as coordenadas nos arquivos do planetario e xa está. Stevie, coida ben dos convidados mentres estou fora. Ei, espera, que queres que faga cunha manda de uvas alienígenas? Pensa un pouco. Nunca quixen ser pai.
Na rede hai de encontrar a resposta. Meteoritos, galaxias... Desculpe, señor, vostede traballa aquí? Pois sí, traballo. Non nos coñecemos. Sí, son Osmar, do apartamento 303. Vaya, que cabeza. Non o coñezo. Onde está o planetario co sistema solar? Quero broncearme, pero como está nubrado, ese sol é a única solución. Sí, enténdoa perfectamente. Por aquí, señora. Non sei como estarán as uvas espaciais. Mañá, en Migallas de Paixón. Ana, é certo que estás embarazada co bebé da tua irmá xemelga malvada. Oh! Que vos parecen as telenovelas? No noso planeta non vemos a tele porque nos altera os poderes telepáticos que nos permiten controlar os actos das outras formas de vida como se fosen monicreques zombies. Trapalladas, a tele é boa para todos, mesmo para as uvas, mirade. Imos agora cunha película clásica e romántica. Foise co vento. É por aquí é onde se vai o... Conseguín abrir a porta do teu corazón, miña rula. Así que... Conseguín abrir a porta do teu corazón, miña rula, así que... ¡Caradura! Aquí non contratamos caraduras, estás despedido. E non sexas así. ¡Deixa a película! Non, quero ver o partido de fútbol. Trae para aquí o mando galopín verde. Oi, oi. Oboe! Son Osmar, señor Max. Como sexa! Multa por facer festa rachada no apartamento durante o día. Que festa? Pero eu... Non me mintas que ben se ve a barafunda que hai alo arriba. Osmar, as uvas espaciais empezan a desmandarse. ¡Queremos ver máis episodios de Migallas de Paixón! Estupendo. Despedíronme tan rápido que non me deu tempo a atopar as coordenadas da nave principal. Bótame unha man, maldiño. Téñenme acurralado. Sí, xa, socorro, teñenme acurralado. Para quieto, xa sei que facer. Estánme dando unha boa tunda. Xa sei onde vai aterrar a nave. Aquí mesmo. Na nosa mesa. E caberá. Non, Stevie, na terraza do... Torre Yogur Praza. ¡Só faltan 15 minutos! Pero como facemos para chegar a tempo ao centro da cidade? Iso deixamo a min, maldiño. Vou conseguir o transporte máis rápido que se poida comprar con cartos. Quero dicir, cos teus cartos. Ese fracaso podesme chamar masa resesa. Apura un pouco, masa resesa. Non había cartos. E de onde sacache las bicis? Non preguntes. Instituto Pan de Noces e Bananas. Detédevos inmediatamente en nome da ciencia. Ben sei o que hai dentro das cestas. Eu tamén busco o descubrimento científico máis importante da historia. Que dis? Non sabes que xa existen os bolis de dúas cores? Stevie, está falando dos ovnis. O que quero é disecalos no meu laboratorio. Non son máis que criaturiñas indefensas, só queren volver para casa. Teño unha casa nova para eles. Sabía que algún día necesitaría o guindastre que instalei na furgoneta. Ai, vai nos pillar. Parade quietos. Non corrades. Ai! Como dixo o outro, é un pequeno paso para os pans e un paso xigante para... O mar! Contra, é como naquela peli. Sí, espero que non acabe mal. É exactamente como na peli. Apura, Stevie, xa case estamos no... Torre Yogur Praza. Bum, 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 bum. Oh, iso foi... Estúpido. Es unha criatura maravillosa. Cuidaches dos meus pequechos. Ei, que eu tamén axudei. É incrible, unha forma de vida cadrada que fala. Chámome Osmar. Que simpáticos, nenos. Adeus, meus pequerrichiños. Non esquezades xamais que no mundo hai dúas clases de pans. Os que non choran cando se despiden e os que...
Tranquilo, xa chorarás en serio cando teñas que ordenar o apartamento. Stevie! Mira, Farelo, só hai unha cousa pola que me levantaría para abrir a porta. Unha cousa singular e inesquecible, pero por desgrazas que cincala era. Será unha multa de 50 bolocos. Ola, meu, ando algo extraviado. Non saberás como se volve a Saturno por casualidade. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.